este un vídeo en homenaxe a Carballo Calero no Día das Letras. Carballo da Carballeira, onde nos xuntábamos, este Día das Letras, os nosos traballos colgamos. Recordando que somos un pobo cunha lingua, un país e un soño. Carballo Calero animas, cos teus libros, ensaios e rimas. Carballo que florecías en maio, mes que nos roubou un extraño. En outubro, festexarte esperamos, cando todo isto fique no pasado.